Hola, ¿qué tal? Nuestro invitado en el set de hoy es Luis Piña, que es el alcalde de Cañiza desde el año 2019, su primer mandato como alcalde, pero tiene una larguísima trayectoria detrás como político y como concejal en el Ayuntamiento de Cañiza. ¿Qué tal? ¿Cómo estamos? Bien, muy buenos días. Pues comentamos, pues, estamos hablando un poco antes de empezar, de que el suyo es el triunfo del tesón, porque comenzó con un solo concejal contra 12 del PP, que eso era un 12-1, ¿no? Que era muy famoso, y poco a poco ha ido ganando. Pues esto ha sido larguísimo, ¿no? Casi 28 años, creo recordar. No, no sé si hay otro caso en Galicia como el suyo, antes de ser alcalde. No sé, o que sí es cierto que en aquel año 91 sacamos un concelleiro, ¿no? Y era un 12-1, ¿no? No año 91, ¿no? Durante un mandato non estiven, estuven apenas uns poucos meses, pero tamén é certo que en cada proceso electoral sempre fomos avanzando, non? Sempre fomos a máis, e neste ano 19 pues, acabamos a alcaldía da Cañiza. ¿Tenía claro que iba a acabar siendo alcalde? Non sei, traballamos duro, estou facendo unha actividade que me encanta, que lle dedico moitísimas horas, non? Prácticamente 12 horas diarias, sábados, domingos, as horas tamén que se sean necesarias. Por tanto, é unha actividade que me encanta. ¿Y cuando fue el resultado de las elecciones también pensó que sí iba a ser alcalde? Había unha Porque opción, había estaba unha opción. dudoso la cosa. Sí, pero había unha opción real, non? E aparte, digamos que o concelleiro de Cidadáns cumpliu o seu compromiso incluso cos seus propios electores, non? Porque ele lle comentaba aos veciños e veciñas de Cañiza que no caso de cada representación, ese del dependía que me faría a min alcalde. Por tanto, nese sentido, cumpliu o seu compromiso. A Cañiza pierde población. Lentamente ha ido más o menos, menos peor que otros ayuntamientos de la zona, pero pierde población. ¿Cómo solucionarlo? Vimos perdendo poboación. Xa non estamos perdendo poboación, non? É certo que nós tiñamos unhas Se ha cifras. ralentizado, es cierto, sí. Sí, nós tiñamos unhas cifras de 7.500 habitantes, o día de hoxe estamos en torno aos 5.000. Sí. E no último ano, pois, acadamos incluso unhas cifras positivas, non? Sí, he visto. Había o temor incluso de baixar dos 5.000 habitantes e realmente entendemos que non, que salvamos os 5.000 porque evidentemente para nós sería moi negativo, non? No sentido de perder Sí, competencias, claro. de perder incluso recursos económicos. En ese sentido, entendo que estamos por encima dos 5.000 e vamos a manternos. Pero ¿cómo hacer para, si hay alguna solución? Me parece una varita mágica para hacer que vuelva a crecer, porque el Cañiza ha sido siempre un referente en Paradanta y en la costa sur de la provincia. Eu creo que nós temos un entorno e unha ubicación privilexiada, non? Eu sempre digo que nós somos o centro do sur de Galicia, pegados á 52, temos dous enlaces, temos unhas circunstancias moi positivas, e que incluso eu veño dicindo que coas circunstancias que temos deberíamos de estar mellor, non? En ese sentido, eu entendo de que para fixar a poboación é fundamental ter postos de traballo nun radio de 20-30 minutos. En ese sentido, hai elementos esperanzadores, temos o caso da Plisán, que vai a repercutir de maneira moi, moi directa no noso término municipal. Estamos falando de que estamos a 20 minutos da Plisán e podemos competir en cuanto a residencia, porque temos unhos determinados servizos, pero tamén é certo que nós, a medio prazo, estamos traballando nunha liña de xerar postos no término municipal. La carretera todavía juega en favor o juega en contra de los intereses de la Cañiza, porque bueno, Cañiza tiene un núcleo poblacional muy muy fuerte, una villa muy importante. Inicialmente para nós foi negativo, non? Porque realmente dependíamos moitos servizos que se foron incluso pechando negocios, pero creo que neste momento é unha oportunidade que debemos aproveitar. Por tanto, temos que adaptarnos desde que temos unha autovía e temos que tratar de sacarlle rentabilidade a esta circunstancia. Cuando se habla de la Cañiza, se habla siempre de jamón, obviamente, y se habla del parque empresarial que están ahí, Sí. a la salida de la Cañiza. ¿Qué pasa con él? Porque ahora da la sensación de que no funciona. No, o parque empresarial sufriu un tsunami, non, de destrutivo cando foi o tema da crisis Sí. inmobiliaria. Porque era un parque que estaba moi centrado, moitas actividades estaban relacionadas coa construción e cando realmente foi o tsunami neste caso La crisis, da crisis inmobiliaria, pois afectounos moitísimo, non? En ese sentido, o que para nós é máis prejudicial ou lamentable é que ao día de hoxe non dispomos de solo industrial, porque eu nestes 2 anos e medio que levo á frente da alcaldía, si é certo que distintas iniciativas empresariais contactaron para ver se podían asentar en Cañiza, e lamentablemente non dispomos de solo industrial, porque ou está ocupada ou quen a ten non pretende vendela porque están todos en mans privadas e en algúns casos incluso está en procesos judiciais. o sea que está vacío, pero no se puede ocupar.
Ten dificultade neste momento, sí. Vacío non está vacío, non? Hai actividade. Nos, neste momento dispomos de en torno máis ou menos un 250 postos de traballo. Bueno, non se tampouco. Ou incluso nas próximas semanas pretendo incluso facer unha visita a nosas mercantiles para destacar que temos músculo. Deberíamos de ter moito máis, é certo. En ese sentido, pois, tamén estamos facendo traballo a medio plazo. Se pode hacer algo para mejorar lo que é o producto, que é a marca da Cañiza, que é como o jamón? Se pode hacer algo para, en ese sentido? En ese sentido, eu entendo que nós temos que seguir referenciando o xamón, porque é un tema que afecta, neste caso, aos servizos, á hostelería. Sí. Vimos e seguiremos traballando nesa liña. Eu, neste momento, xa fixen algún encargo de buscar unha marca global, que globalice Cañiza, porque eu creo que temos que tratar de explorar todas as posibilidades, non? Hostelería, turismo, ocio, incluso futuro asentamento empresarial, e en ese sentido estamos traballando de arreo. E que tal está a hostelería da Cañiza? Porque antiguamente era moi potente. Era potente, se mermou, pero eu creo que xa tocou o chan, non? A partir de agora toca medrar. Con a autovía en su momento le pasou factura. Sí, pasou factura, sí, pasou lle factura. E cando se abriu a carretera estes meses, le vino bien por casualidade eso ou tampouco? Non, non se notou, non, porque, non se notou. Un pouquinho, algúns negocios, está, pero non se notou. O que sí é certo que, bueno, pues, tuvo unha repercusión foi na calzada dos viales que pasan polo casco urbano, que a verdade que quedaron bastante deteriorados, pero, bueno, pues, se falou con Fomento e Fomento respondeu, non? Non se incluso divide esa circunstancia, pois se asfaltou todo o que é o tramo urbano da Nacional 120. Estamos falando dunha inversión de en torno máis menos 850.000 euros. Menos mal. Sí, sí. Un asunto que está encima da mesa, que están en ello, e hace esta semana todavía han hablado con a Consellería de Sanidade, é o asunto de los médicos en Cañiza, en concreto en Valeixe. Sí. ¿Va a haber solución? Bueno, nos queremos que sí, ¿no? Estamos expectantes, escépticos incluso, ¿no? Porque hai que pensar que neste momento dispomos de 3 médicos no ambulatorio de Cañiza, a media de cartillas é moi elevada, estamos falando dunha media de 1.457 cartillas, estamos falando dunha población envellecida, por tanto, a afluencia ao médico é moito máis frecuente, e neste momento entendo que hai unha saturación, non? Por tanto, nos reivindicamos o cuarto médico que xa existía e tamén reivindicamos o servicio médico na parroquia de Valeixe, que entendemos que debe de existir. O Sergas me dice que sí, que vai haber, que cando teñen a oportunidade que o pondrán, que neste momento teñen as súas dificultades en cuanto a capital humano para poder nutrir esta vacante. Falan de incluso dun enfermeiro sociosanitario, que, bueno, que tendrá unhas funcións a maiores, benvindo sexa, pero que está claro que temos, nós o que temos moi claro é que en o consultorio de Valeixe ten que existir servizo médico. Eu incluso dicía ao conselleiro que nós neste momento para nós ten un importante coste, porque as instalacións son municipais, pagamos a limpeza, pagamos o auxiliar administrativo que hai neste consultorio, e incluso pagamos luz e algunhas cuestións máis. Por tanto, non ten sentido neste momento ter un posto de traballo ali de auxiliar administrativo pagado polo concello se de non existir o servicio médico neste consultorio. Un par de cosas máis. ¿Cuál é o principal reto que tiene ahora mismo a Cañiza? Pois, neste meu mandato, o primeiro é tratar de reasustar o concello desde un punto de vista a estabilizálo, non? Nos estamos nunha situación de absoluta ruína económica. Hai que pensar que temos dificultades, incluso ruína económica, porque a finales do ano 19 temos aproximadamente 4.300.000 euros de facturas pendentes de pago, o que nos dificulta moitísimo. Teño moitísima presión por parte dos proveedores, vamos pagando algunhas cousas, pero é certo que temos millóns de facturas sin pagar. E, polo tanto, estou reaxustando as cousas, non é fácil, porque me toca reaxustar. En ese sentido, estamos facendo un traballo duro, durísimo, pero estamos conseguindo cosas. O sea, que el concello está en situación casi de bancarrota, me dice. Sí, sí, porque neste momento, pues, pode dicir un exemplo, eu o digo incluso públicamente, pues, pode dicir que levamos 4 semanas sin calefacción no consistorio porque non temos cartas para pagar o gasóleo da calefacción. E iso é unha realidade que está aí, porque a xente, vamos a ver, ao final un concello é como a economía dunha empresa ou a economía dunha familia. Ingresos, gastos. Tens que equilibrar. Se tú durante moitos anos gastaxe moito máis do que ingresaxes, pois evidentemente generaxes un buraco importantísimo. Neste caso, un absoluto cráter, non? E, por tanto, toca facer un esforzo importante no sentido de que tens que gastar menos do que ingresas porque, pouquinho a pouco, tens que ir rellenando ou enchendo o buraco que se fixo nun pasado. Unha última cosa. Pese a ello, vai intentar aspirar a seguir continuar como alcalde? Sí, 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 sí. Aparte, eu creo que durante este mandato vou a conseguir a cifra histórica de que vou a conseguir máis inversións que nos 10 anos anteriores.
Xa solo do IDAI, da renovación eléctrica do Concello, teño neste momento aprobados 2,4 millóns de euros. Estou falando de inversións con recursos de outras administracións. Estamos intentando non por recursos propios, porque non temos recursos propios. Pero entre o Plan Concellos, que é unha ferramenta importantísima para todos os concellos, incluso creo que todos os alcaldes das distintas cores están encantados co Plan Concellos da Diputación de Pontevedra, pero a maiores estamos conseguindo inversións extraordinarias, como é o caso do Repón, que nos vai a permitir, nos próximos meses, facer a reforma da piscina climatizada, unha inversión de 740.000 euros. Hai que pensar que nos anteriores 8 anos a inversión máis destacable foi o Parque Central, que un poquinho por encima dos 400.000, bueno, con as expropiacións andaría sobre os 500.000, e digamos que eu en 2 anos e medio xa enfilo e perfilo unha inversión de 740.000 euros. A maiores, pois logramos esos 2.400.000 euros para renovación eléctrica e outra serie de actuacións que están encima da mesa. Muy bien, pues muchísimas gracias por estar aquí con nosotros hoy. Gracias a vos.